os mozos e as mozas por como era, por reyes e máis por Navidad, cantaban a paixola, viñan a cantar, e dábaselle diñeiro, bueno, algo que fose, as pesetas, viñan de noite a cantar, e despois o que xuntaban por carnavales, despois que pasaba a carnavales, eso facían como unha foliada, ou buscaban uns gaiteiros e panderetas e nunha carballeira ou así, pois facían, chamábase, como se chamaba, morada, me parece, que eu xa era moi nena, de que eu fui maior xa pasara, pero acordo-me disso, sí. Da Graça Buena. Era o único que ele andaba. O único que ele cantaba. En esa da Graça Buena, sí, era ele tamén. Pero depois, por carnaval, non. Andaba ca xaita ao rumbo, divertida a todos, menos ele. Unha festa. Unha festa que se daba na polo entroido. Polo entroido. Pero era co que se juntaban as paixoliñas. Ah, cos cartos que recadaban as pensolinas organizaban a festa do entroido. Xuntábamos os veciños todos de arriba, daqui abaixo, xuntábamos todos. Entón, te dicían, vámonos, desfazámonos. E desfazámonos, estábamos por aquí, non? E facía o baile, bailábamos e tal. Despois acordábamos, vamos ao pueblo. Pero tal como estamos en... Xa digo, o único que podía tapar un antifaz e un bigote, pero nada de careta, nin cara pintada, nin nada, non? Multaban, deteníante. Iso foi franco. Non se podía, era castigado. Mira, a mellor disfrazábase algunhas mulleres disfrazadas nenos, por supuesto, e algunhas mulleres tamén nenos. E algunha persoa, despois todo xa. Pois os anos, fíjate, eu caseime no 20, no 46, pois iríamos os 30, 40, 40, 30 tantos, 40 tantos. Prohibían, ibas disfrazada de home. A mí ninguén me conocía, Eu ponía roupa de meu hermano, recolía a melena e ponía unha visera de esas que hai, non sabes? Sí. Con todo o pelo recolhido, ponía un antifaz, ponía un bigote, e nin Dios sabía se era home, se era muller, eu era delgadinha, que non é como ahora. E teño ido polo pueblo tranquilamente, como que prohibían, Non deixaban ir desplazados. Eso, digo, se falo xe de que todos cantaban pola aldea, que despois se ibas a unha festa, un baile, por exemplo, se había o baile, non te deixaban. A careta estaba prohibida, porque non sabían quen eras, e claro, podías, non sei, franquismo, maldito. E en toda a noite non aparecimos, e chora que chora, os demás chora que choran a mí na miña casa. Meu pai era guardia municipal. E dicía, nada, pois eses foron ao pueblo, e estánse detinidos. En toda a noite non aparecimos na casa. A 10 da mañan aparecimos, vayan a ir a xunto dela e di, que? Buenos días. E toda a chorada, e toda a noite non veu, e toda a noite non sabemos onde se metera, non sabíamos se estaban detinidos. E que tomamos no rueiro, home, na casa de túa tía. Non se juerga. Na que esta tía tocou de dormir. Pero como prohibían, claro. Pero íbamos a cara descoberta, se digo, non... Non, a mellor había unha festa, un antroido, un baile ou así, pero como xa non iba xente disfrazada, máis ou menos. Podía haber un chistoso cunha careta ou algo así, pero careta non xa permitía nun sitio público, ya, pelo franquismo, claro. Unha vez, o castiñeirinho xa mozo, pero non disfrazada. Eu acordo que xa non xa papela, pero vestida non, porque non estaba así moi. Xa nada, cara tapada, nada. Estaba totalmente prohibido. Pero enrollas un fío na filloeira, non? Ou na sartén, onde se están facendo. Logo botas o almohado por encima. Deixalo cocer, das de volta, e o fío vai no medio. Logo, pero, bueno, non,
hai que poñeros a parte das que faz normales. Se lle queres gastar unha broma, pois falas así, polos a parte. Cando ven un que lle queres gastar unha broma, te queres unha filla, si, si, si. Enrolla, la dalle enrolladinha, e pois pica. Claro, porque ao mellor disfrazabas un señor maior e facía moita gracia de verte, eu que sei, non sei, con unhas polainas de palla ou un pantalón esfarrapado ou algo así, e facíache gracia, pois non sei. E había o disfraces no mercantil, e iban disfrazados de payaso, de reina, de como lle dira gana, pero que a cara descuberta. Miña hermana foi de payaso, e miña prima Maruja tamén foi de payaso. Pero ca cara descoberta, sempre a cara descoberta, A ver como lle chamaban, os vellos, vestirse de vello, chamabanlle. En outro sitio chamanlle os choqueiros, pero ali chamabanlle vestirse de vello. E entonces claro, a miña aldea ten unha capela no medio, que está no Camiño de Santiago, e entonces os nenos poñíamonos arriba, e eles andaban ao rededor polas casas, facendo bromas que non os coñeceran, e puñían unhas caretas de cartón que facían eles, claro, e os nenos divertíamonos, e despois os nenos tamén nos disfrazábamos de trapos de farrapos que había pola casa, porque non había, claro, non había disfraces como agora, e disfrazábamos, e íbamos polas portas e dábamos buñuelos e filloas que se facían. E facían un moito chiste que non nos coñeceran, porque os veciños, porque ibas ca cara tapada e vestías tan mellor de neno ou ao revés. Pois eu uso poñer, vestía os pantalóns dos meus hermanos, os zocos, poñía, tapaba a cara e tal, andábamos así, vestidos, nos de homens e nos de mulleres. Agora, recorda vostede como eran as caretas? Si, sí, recordo unha caixa de cartón, unha caixa de cartón dos zapatos, cando comprabas os zapatos, guardabas a caixa. Sí que me recordo, por ejemplo, mira, se colles a caixa, facíanlle aquí un recorte, facíanlle a forma así, logo metíanlle aquí unhas, bueno, o sitio dos ollos e unha nariz así, facíanlle un corte e era a careta. Logo pintaban un pouco con tisna, o mellor da chimenea. Sí. Facíase o domingo, que era? O domingo era o lacón. E o martes era o día de a cachucha do porco. O martes de carnaval. O martes de carnaval era para comer a cabeza. E o domingo comíase o lacón. Con grelos, patata, carne fresca, con chorizo. E depois comíase a filló, a orella, flores. Sí, a perderla usábase moito porque era un poste fácil de facer e barato. Bueno, o troido, normalmente, eu penso que esa era unha comida típica de Galicia, era a cachucha. Esa reservaba para os carnaval. Cachucha con grelos, con repolo, co que fora. Porque era un manjar. Naquela non se podía decir, dame un bisté. O bisté, estaban moi escasos. Entonces era a comida máis típica de ese. E o que facía un roscón xa era moi, moi importante. Xo falo, eu teño 80 anos, pois fai 70 ou 60 e pico de anos. Facían fillóas, facían orellas, facían daquelas orellas, bueno, máis ou menos, pero fillóas, levaban os seus chorizos, levaban outra cousa de dulces, chulos, non sei como que se chamaban. Ah, xuntaba estas familias, un día, por exemplo, ibas á casa dun hermano maior que tiñas, ou dun tío, ou así, as demás cerca, e facías unha comida así, do hombre, o famoso cocido, eso de sempre, e filloas, e buñuelos, e ao mellor leite frita, ou orellas, xa empezábamos a facer, cando eu era xa unha nena grande, xa facíamos orellas, así un pouco máis de festa, e si celebrabas, por exemplo, un día na casa de meus pais, ou, bueno, outro día íbamos a outra casa dunha hermana maior, ou mellor que estaba casada cerca, ou dun tío, ou así, es que máis te celebrabas de festa. E nada máis. A semana se facía un cociño, pero máis que era fillóas, carne. Tu entrabas na casa dun veciño e comías, e o veciño entraba na tua casa, ali era todo así. E que carne comían?
Hombre, carne de porco. A cabeza de siempre de porco, é más un racón, se comía o mucho mil, porque se comía moito. E fillogas botaban 10 e 10. Sí, no, 10 iba. Era un canción sin insulto. Sí. Ah, eu acordo-me del araño que era que roubaban as galiñas. Sí. Sí, salían a cabalo, iban con músicos, iban, bueno, co que había daquela, disfrazados como se podía. Non é como agora, con pues, unha máscara de todos os tipos que poida haber. E, pero non, daquela, pois, como explico, eu facíase un trapo de fora. A máscara. Por carnavales, os nenos, máis ben, os nenos éramos veciños. Ir polas portas, cantando, e depois pedíamos ir monos, dábanos filleos, dábanos unha orella, dábanos... Dixemos xente. As comparsas que se formaban, a de Vidán, a de Laraño, a de Castiñeirinho, a de Eches. Eran as comparsas que se formaban nun barrio e logo pa, cantaban por todo o pueblo. A pandereta, mas había un gaiteiro por ali que tamén iba un gaiteiro como era o a gaita, o tambor, o tambor e o bombo. E nada máis, o pandereta eran así tres ou así. E esas foliantes así pequenos iban, chamábanos, pagábanlle. Van facer unha pista que de Santiago chega a Vidán. Con 20 metros de ancho, aí meña naiciña, que gran verdad. Como é, a casa do Sabelo iba a casar la filla, pero como era tan pobre, doulle pura morcilla, cousas así que eles dicían, a ver, refranes, entendes? Pero bonitos. Sí, en cada barrio aquí, San Lorenzo, Rueiro, Mairo, Vista Alegre, por todos os barrios. Que eso tamén non quitaron, non vexo por qué. Algo así ainda se mantiña, pero foise perdendo como unha cousas, claro. E aquí os nenos viñan, sí que viñan, ainda me acordo de hai poucos anos, viñan pola porta e, bueno, dabas unhas monedas e viñan, pero foi aí uns anos e parou de todo eso, xa non viñan máis. Era a forma de divertir, non era o que che daban nin nada de polo estilo, era aquel día que te divertías, te disfrazabas, perdías a vergoña se a tiñas de entrar nunha casa, entraba nunha casa que a chavala que estaba ali tamén era a que che gustaba a ti, entón aproveitabas tamén de bailar con ela, con mellor bailar. Con árboles frutales, bolo en cielo, xa volo aviso, vai parecer aquelo, miña nai tiña un paraíso. E el policía, ai, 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 canta hermosura, van a ver os nosos netos, miña nai tiña así pra la dura. Era así, desafiando ao alcalde, desafiando... Sobre a pizza que van a facer a Vidán, que non a fixeron ainda hoxe, xa pasaron netos e bisnetos, polo menos por nós.